Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a alguén que a día de hoxe é moi importante para min. O coñecín hai xa máis de 5 anos e desde entón a nosa amizade foi medrando día a día, sendo a día de hoxe moito máis que un amigo. Trátase de Avelino Jácome, un dos máis grandes mestres da palabra que eu coñezo. Escritor, poeta, narrador, editor, amante da beleza. Pero ante todo e sobre todo, Avelino é un deses amigos que máis que iso é un irmán. Hoxe para min é unha ledicia poñer voz ao seu espléndido traballo que Avelino regálanos no número 18 da nosa revista. A paz. Por enterrar as machadas pensaron que remataría a guerra. Por matar ao can creeron que acabaría a rabia. Veu un sabio de lonxe e ao ver que este sistema non funcionaba, decretou cortar as mans dos deuses da guerra. Mais o sangue amenceu nos corpos cheos de mordeduras. E alguén pensou que o mellor sería coser as bocas. Mandaban aos guerreiros e buscaban a paz. Buscábana entre os homes, alguén distinto. Atopárono en Palestina e matárono. Na India acharon outro e un disparo roubouno. Asasinan aos nenos en Gaza nun infanticidio sen alma, e os homes miran para outro lado. Perderon a alma os que non morren coas bombas, agonizan sen pan e sen auga. Por que os homes non pintan pombas no ceo manso? Por que matamos ao neno que dentro de nós agromaba? Nin o sol, nin a ferralla plantámonos nas estivadas para facer asubiotes que nos devolvan a calma. Din que hai algúns que buscan a súa sombra un meniño agochado. Chámanlle tolos e outros poetas. Eles siguen escavando para se atopar nos outros e ás veces pasean cun globo na man. A xente rí e comenta, os vellos 2 veces nenos, e os engurrumados poetas apertan a tenrura entre os mans e voan pendurados dos seus globos de cores. Díxeno Alicia, os coellos forman consellos de sabios para bendicir a dozura. Gracias, Avelino. Apertas fortes.